Marcón será a vindeira parroquia pontevedresa en contar cun núcleo de centralidade. Trátase da aposta do Concello de Pontevedra por, aseguran, levar o modelo urbano máis aló do centro. Co paso do tempo, imos facendo cada vez máis núcleos de centralidade, cada vez imos aprendendo cousiñas que nos axudan a mellorar estes proxectos e a facelos un pouco mellores. Dadevos conta que isto non pode ser un copia-pega e facer exactamente igual en todos lados. O modelo Pontevedra baséase en que no momento en que o aplicas, tes que implementalo á zona na que estás, tes que adaptalo, por dicirlo así. No caso de Marcón, Oubiña explica que o núcleo xa está definido e o que forman a igrexa, o campo da festa e a Casa da Cultura. O proxecto contempla unha mellora da pavimentación da segunda plataforma e dos camiños que a rodean, seguindo os criterios de seguridade e accesibilidade. Melloran a súa calidade de vida, fomentan tamén os desplazamentos a pé e fomentan que nun espazo tan senlleiro como é a Casa de Cultura, pois que a xente poida reunirse. Está prevista a creación dunha rampla xunto ao muro de contención que une as dúas plataformas. No vía lateral pola súa banda optarase polos chanzos italianos de pequena altura. Ademais, en todo o espazo substituirase o xabre actual por un formigón drenante e os camiños incorporarán luminarias a ras do pé. O máis chamativo desta imaxe é quizáis a plataforma central, a segunda plataforma, onde agora nos atopábamos unha plataforma de xabre, crearase unha plataforma de formigón con lousas de granito facendo a separación e tamén o formigón que vamos a aplicar neste caso, que é o que aplicaremos en todos os camiños e ímolo a ver, é un formigón drenante. O Concello xa solicitou a Xunta que lles permita sobrelevar o paso de peóns que une a Casa da Cultura coa Igrexa de Marcón para contribuir ao calmado do tráfico. O proxecto conta cun orzamento de 512.000 euros financiado con fondos FEDER. A intención do Goberno local é contratalo este ano e conta cun prazo de execución de 5 meses.